Ola, que tal? Moi boas, benvidos a unha nova entrevista aquí en Atlántico TV. Hoxe, Juan Taboada, Meteo Galicia. Que tal, como estás? Que tal? Bo día, moi ben, grazas. Bueno, teño moitísimas curiosidades que preguntarche hoxe. A primeira, e xa sabendo un pouco que estamos entrando en novembro, estamos coa temperatura acorde ao mes de novembro? Agora mesmo? As temperaturas están sendo bastante elevadas. De feito, no que levamos de ano 2025, somente tivemos 2 meses, que foron marzo e setembro, que foron lixeiramente fríos, e o resto están sendo temperaturas bastante altas. Outubro foi un mes moi cálido, tivemos unha primeira quincena que case foi de verán, unha segunda na que ainda que chegaron borrascas, pois as temperaturas mantiveronse bastante suaves, e seguimos con esa suavidade térmica, a pesar de que estamos nun contexto xa de inestabilidade, de Sí, chuvia, de hai unha vento, chuvia, sí. pero polo momento frío realmente aínda non chegou, e as temperaturas están sendo altas para a época do ano na que estamos. É algo que temos que preocuparnos ou temos que disfrutar desas temperaturas boas que estamos tendo? Bueno, a ver, isto é o de sempre. Digamos que aquí hai que distinguir entre meteoroloxía e clima. Eso é bastante importante. A meteoroloxía é variabilidade e, bueno, polo momento, digamos que ter temperaturas un pouco altas a esta altura de novembro non teria por que ser preocupante. Son canto a meteoroloxía, porque despois pode vir o frío. Outra cousa é o clima, que cando vemos en promedio que as temperaturas están subindo, pois esa segunda parte sí é a preocupante. Non tanto o día a día, digamos que o clima non é algo que se sinta cada día. Non podemos decir que, como esta semana está facendo calor, isto é o cambio climático, eso non é así. Sí que cando recollemos todos eses valores, facemos as medias, estudamos con moito cuidado, vemos que hai unha tendencia que estas situacións de temperaturas elevadas sexan máis frecuentes, e esa segunda parte sí sería máis preocupante. Aquí preocupou moito en Vigo a falta de chuvia que hubo, falta de precipitacións fai uns meses. Chegouse a decir que se non chovía en 100 días, Vigo quedaba sen auga. Non sei se é difícil que en Vigo non chova en 100 días. Bueno, pasou este ano na práctica, o que pasa é que pasou no verán. O que está pasando coas chuvias é que, digamos, neste contexto de cambio climático, do que todos somos conscientes, estamos vendo que as temperaturas en promedio tenden a ascender, e as chuvias, o acumulado anual, non ten unha tendencia que sexa significativa. Non podemos decir que Vigo, nin Galicia en xeral, vaya cara a un clima máis seco, nin máis húmido. O que está sucedendo é que as chuvias tenden a facerse máis irregulares. E entón, este ano, tivemos ata mediados de maio moita chuvia, moitísima, poderíamos decir. De feito, ata mediados de maio estábamos por encima do que nos chamamos o percentil 90, é dicir, dentro do 10% de anos máis chuviosos, pero dende o 19 de maio, máis ou menos mediados de maio, para non perdernos, ata o 27, 28 de agosto, solamente houbo un día de chuvia, un día, e aí temos 100 días. É verdade que é verán, e é moito máis probable que pase eso no verán que non no outono, pero bueno, chovera moitísimo, pero bastaron eses 100 días sen apenas precipitación para que, efectivamente, bueno, acompañado, obviamente, no verán, de moita temperatura, para que os encoros comezasen a descender. Agora, xustamente, pois o contrario. Chegaron esas precipitacións, en outubro choveron como 150 litros por metro cadrado, no que levamos de novembro case 100, vai a seguir chovendo bastante, e, bueno, digamos que ese problema xa quedaría esquivado, pero é unha realidade que Vigo, en concreto, Galicia en xeral, é unha zona que está moi xuxeita a esas secas estacionais. E entón, bueno, pois isto é algo que co cambio climático pode volverse un poquinho máis frecuente. Claro, iso vai ir a máis. Vamos ter períodos de moi pouca precipitación, incluso pode ser que en outubro ou novembro pode ser que existan eses períodos de 20 e 30 días sin precipitación. Iso xa é preocupante. Sí, exactamente. De feito, bueno, este ano o que máis preocupou realmente non foi o verán, que, bueno, estamos no verán. É verdade que climatolóxicamente pois sempre hai 3 ou 4 días de chuvia. Este ano non chegaron, somente chegou un a mediados de xullo, pero que sí preocupou bastante foron eses últimos días de setembro e os primeiros 15, 17 incluso de outubro. Aí non solamente foi que tivéramos ausencia de chuvia, sino que tiñamos unhas temperaturas propias do verán. Entón, isto é algo que, co cambio climático, pois, efectivamente, estamos vendo cada vez con máis frecuencia, que os veráns tenden a alargarse, e, bueno, pois, ás veces nos metemos xa no medio do outono con situacións aínda exactamente propias do verán. Hai a sensación, ou polo menos iso teño eu, e creo que a sociedade, de que o tempo está a variar moi rápido, como que nos últimos 5 ou 6 anos isto volveuse tolísimo.
Iso tamén é o que din os datos analizados? Sí, sí que é tamén unha realidade e tamén está asociada ao cambio climático, porque o cambio climático non é soamente ese cambio no valor promedio que decía antes, esa deriva das temperaturas en promedio, sino que ao final o clima é media e é variabilidade e tamén está aumentando a variabilidade e isto é algo que se percibe prácticamente todos os anos e que de repente, pois eso, temos un mes seguido con temporais de chuvia, de vento e despois pois momentos fora de temporada no que temos sol e calor e, bueno, os extremos en xeral están aumentando e eso, lóxicamente, tamén se está notando aquí en Vigo. E iso vai ser, dificulta, digamos, a predicción? Por exemplo, sabemos que inverno vamos ter este ano? No, bueno, eso realmente nunca se Bueno, soubo, é difícil. porque a meteoroloxía, digamos que é unha ciencia, nós temos que medir, despois temos que calcular, pero esas medidas nunca nos dan unha fotografía exacta do que está pasando en toda a atmosfera e, polo tanto, digamos, nos calculamos, pero a medida que nos afastamos da condición inicial, pois vemos que eses cálculos poden xa non parecerse moito á realidade. Co cual, hai zonas do mundo nas que sí se poden facer previsións estacionais, con certas garantías, nas zonas tropicais, pero nas latitudes medias onde nos estamos, esos pronósticos non teñen moita fiabilidade. Pero, mesmo a curto prazo, estas situacións que son anómalas dificultan bastante a previsión. De feito, esta semana temos unha borrasca, pero unha borrasca estacionaria, que normalmente as borrascas suelen circular con relativa rapidez, o que se queda estacionario o anticiclón, esta vez non, é unha borrasca que se queda estacionaria e que, dependendo de movimentos moi pequenos, pode dar lugar a circunstancias bastante diferentes, pois a ter un temporal de vento, un temporal de chuvia, entón todo eso dificulta tamén os pronósticos. Quería falar un pouco, retomando o tema das precipitacións, porque xa fai un tempo que pasou o ano da Dana. Eu pregunto a Juan Taboada, pode pasar aquí en Vigo ou en Galicia algo similar ao que aconteceu ali? Bueno, é difícil, nunca se pode decir que non, porque estamos nun sistema que é atmosfera moi dinámico, pero digamos que aquí nos falta un componente esencial que teñen en Valencia e é a temperatura da auga do mar, no seu caso mediterráneo, Certo. que pode acadar temperaturas pois no verán de ata 30 graus, na época do outono superando os 24, 25, e iso dá lugar a moita evaporación e, polo tanto, moita máis auga precipitable na columna atmosférica, co cual algo semellante que teñamos 700 litros por metro cuadrado en menos de 24 horas, eso é moi complicado que se poida dar en Galicia. Non é imposible, insisto. E, sin embargo, bueno, pois se poden dar outro tipo de circunstancias, chuvias pois que acumulen moita cantidade durante moitos días consecutivos. Por exemplo, quero decir que hai outros riscos, pero o risco exacto do que pasou aí é complicado que se dea, pero non é completamente imposible, sempre hai que estar aberto a calquera posibilidade. Sí, porque ali creo que foron 300 ou 400 litros por metro cuadrado nuns instantes, e aquí, por exemplo, que a zona con máis precipitacións, que é Fornelos, creo que pode caer que 100 ou 120 nun día complicado, non? Entón, iso, os datos... temos medidas de máis de 150, pero efectivamente en 24 horas, e despois, cando sucede eso, é outro tipo de chuvia, porque son chuvias que caen de maneira, digamos, homoxénea durante todo o día, vai acumulando e, bueno, digamos, non é unha chuvia torrencial en unha sola hora, sino que suele ser as chuvias torrenciais tamén existen, pero non acadarían normalmente esas intensidades. Sí. Eso pola temperatura da auga, claro, non? Que golpea máis forte cando claro, cae. Porque ao final a fonte de humidade das borrascas non deixa de ser o que se vai evaporando no noso caso polo Atlántico, no seu caso polo Mediterráneo. E o Atlántico pois está moito máis frío, non hai máis que ir á praia e bañarse e comprobar. Bueno, esperemos que siga así de frío, porque a temperatura do mar vai subindo pouco a pouco e non sei se iso tamén preocupa. Sí, tamén. Lóxicamente, a temperatura do aire sube, a temperatura do mar tamén. O que pasa é que sube moito máis despacio porque a auga ten unha capacidade calorífica moito máis grande. Quere dicir que hai que darlle moita enerxía para cambiar a súa temperatura. Despois, digamos que no Atlántico hai que distinguir o que sería mar aberto do que é
as augas costeiras, porque as augas costeiras aquí en Galicia están un pouco protegidas dese aumento de temperatura polo efecto do afloramento que se dá no verán, os ventos predominantes son de componente norte, as augas superficiais se moven e afloran augas que están por debaixo. Esas augas son bastante frías e por eso, bueno, pois se dá moitísimas veces que aquí pois temos un día de sol moi bo, vamos á praia, apenas somos capaces de meternos na auga. Pero a nivel xeral do Atlántico sí que as temperaturas están aumentando e eso, bueno, pois sí que preocupa tamén. Exacto. Para rematar, Juan, que hai que facer para traballar en Meteo Galicia? Algo que a xente pregunta moito tamén, Sí. que hai que estudar ou que hai que facer? Bueno, vamos a decir que a meirande parte das persoas que traballamos en meteoroloxía somos físicos, porque, digamos, como te decía antes, ao final a meteoroloxía e o clima son ciencias, hai que ter unhas condicións iniciais e hai que calcular cunhas ecuacións que son moi complexas, que non se saben resolver, entón hai que aplicar técnicas numéricas para resolverlas en grandes ordenadores e digamos que os físicos coñecemos a física de fluidos e somos capaces de entender esas ecuacións. Pero tamén poden traballar, por exemplo, xente que estudie xeografía, porque saben interpretar moi ben os mapas, xente de ciencias ambientais, por exemplo, e agora, bueno, como a meteoroloxía e o clima, ao final, son dúas partes do espectro temporal, digamos, a meteoroloxía sería curto prazo, o clima longo plazo, temos o cambio climático e aí, bueno, pois xa se pode aportar, digamos, desde moitos campos do coñecemento. Tamén comunicadores, igual, ou iso xa é máis Sí, difícil? a parte de comunicación é un pouco complicada porque normalmente terminamos facéndola nós. De feito, moita xente me coñecerá porque eu, bueno, pues, estou moito nos medios, pero é verdade que eu non son periodista nin comunicador, así que ás veces tamén fai falta, efectivamente, ter un comunicador, sobre todo en situacións de emerxencia, que saiba comunicarlle á poboación pois o que ten que facer e os riscos que hai. Juan Taboada, moitas gracias por estar aquí con nós. Moi ben, grazas a vos.